Así. Gustoulle iso de San Martiño Pinario, a viaxe que nos dimos Juan e eu, un servidor, sí, verdade? Bueno, vamos a seguir disfrutando porque está Rocío Jurado, estivo Rocío Jurado no escenario, esto non pode decaer, sino todo o contrario, temos que seguir para arriba, para arriba. Aí está, unha vez máis no escenario, señoras e señores, se van no disfrutar vostedes de seguro que con moita emoción. Ana Kiro! Toda unha vida estaría contigo, non me importa en que forma, nin onde nin como, pero xunta a ti. Toda unha vida te estaría mimando, te estaría coidando como coido a miña vida, quedaría por ti. Eu non cansaría de dicirche sempre, pero sempre, sempre, que es na miña vida ansiedade, angustia, desesperación. Toda unha vida estaría contigo, non me importa en que forma, nin onde nin como, pero xunta a ti. Toda unha vida estaría contigo, non me importa en que forma, nin onde nin como, pero xunta a ti. Eu non cansaría de dicirche sempre, pero sempre, sempre, que es na miña vida ansiedade, angustia, desesperación. Toda unha vida estaría contigo, non me importa en que forma, nin onde nin como, pero xunta a ti. Pero xunta a ti. Gracias. Gracias. Como sempre, maravillosa. Hola. Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo chamábase así? Ah, por non levar instrumento non estaba Boas noites, mal. Hola. Gaioso. Queridísima Ana, Como estás? guapísima Ana, como estás? Bueno, Moi ben, e ti? Espléndida. Pois mira que Espléndida, ti como sempre. quédacho smoking, neniño, nin que foras nacido para el, eh? Xa sabes que cada vez que traballamos xuntos, bueno, que traballamos, que estamos pasando ben xuntos, sempre me poño smoking porque sí que che gusto de smoking. A min si realmente eu Entón, penso claro. que un home con smoking é outra historia, eh? Ai, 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 ai. Mira, aquí o único don Juan esta noite, o único Tenorio, xa sabemos que don Juan Claro, Pardo. don Juan Pardo, Este é o único loxicamente. Tenorio Ese esta sí que é noche, un por favor, Tenorio, como ten que ser. Non me atrevo eu a quitarlle o posto a don Juan Pardo, faltaría máis. Ven por aquí, meu rei. Preciosa Ana, Ven aquí ao preciosa meu Ana. carón. Mi preciosa Vamos Ana, para como lá. está? Como lle presta o éxito a Ana, eh? Mirade unha cousa Cada día que está máis lindiña. Gracias Pasa pa diante. ti sí que O estás aplauso, guapo. Mira, por favor, unha cousa que quería. Espera, despois mo dan. Eu quería dicir unha cousa, non sei se sabedes os dous, que nestes intres son a muller máis envexada de todo Galicia. Viches? Porque estou no medio de vós, claro. Bueno, Non non había, sabíades, eh? non había que aclaralo, Sí. non había que aclaralo. Modestia aparte. Bueno, a verdad que é un placer estar aquí con vós. Eh. O que quería decir, Ana, A que ver, estou contentísimo, contentísimo da miña alma galega, que ti es unha das partes máis importantes do disco. Moitísimas gracias, Ana, e darlle o aplauso que eu quero lle dar. É un placer traballar con este home, señoras e señores, é unha verdadeira maravilla, porque é unha das personas máis profesionais coa que eu traballei na miña carreira artística. Juan, é un Graciñas, placer. Ana. Graciñas, de verdad. Juan acaba de decir, son dúas partes inseparables da alma galega. Señoras e señores, Juan Pardo, Ana Kiro, Ana Kiro, Juan Pardo. Un aplauso. Gracias, Gaioso. A vos, gracias. Queremos. Adiante. Graciñas, moitas gracias. Gracias, Juan. Espléndida alegría e a boa música que nos acaban de deixar no escenario do Palacio de.